Con 38 anos, Juan Ramón Balsa asegura que non pode traballar nin levar unha vida normal. En marzo de 2019 sufriu un accidente laboral, o que nun primeiro momento foi diagnosticado como unha lumbalxia, rematou sendo varias lesións nos discos lumbares. Eu non sei en que cabeza cabe dunha mutua que me faga masoterapia aguda nunha lesión de tanto dolor, porque eu salía da mutua peor ou de rehabilitación peor do que entraba. Eu exigíalle que me fixeran probas. Simplemente eso, non máis. Diagnosticaronme dúas hernias discales a nivel de vértebras L4, L5, L5, L1 e despois protusións. Ou sea, para resumirche, teño a espalda feita un cristo. En decembro deronlle alta médica, pero ele asegura que non está preparado para traballar. Dende entón non recibe ningunha prestación e depende dos seus pais. A desesperación levouno hoxe a encadearse ás portas da Oficina da Seguridade Social de Vila García. Eu, para ter axuda, teño que ter algo ao meu cargo. Non teño nada ao meu cargo, pero tamén teño un cargo no meu corpo que non me deixa buscarme a vida. E o mensaje que quero dar é este, que o Estado, o INSS, e a mesma Ibermutua, que se sepa, está me matando en vida. Eu teño 38 anos, sei que ainda podo aportar moito a esta sociedade, a este país. E o único que pido, primeiramente, é unha solución médica. Juan Ramón rematou por denunciar a mutua a Seguridade Social e a Tesourería. O xuizo tiña que celebrarse o 30 de abril, pero foi suspendido pola alerta sanitaria. Non podo teme que axudar a miña nai na casa que ten 70 anos a ducharme. Esta xente ainda por riba, este mes ingrésame un subsidio que había pedido para esperar polo juicio, que mover por este caso da pandemia, e non me dan ningunha axuda. Na miña casa, meus pais non entran ni 700 euros. Eu non podo estar así máis tempo, con 20 anos marchen de Galicia a buscar vida por aí e non dependín deles nunca. Estou agora con 38 anos vivendo na súa casa dependendo da súa pensión. Dende a Oficina da Seguridade Social informaron á Policía Nacional. Finalmente, 4 axentes convenceron a Juan Ramón para que puxera fin á súa protesta.